Hai 25 anos que nacía a primeira gran superficie comercial en Santiago. Área Central está de celebración e xa dende a semana pasada estánse a desenvolver no centro diversas actividades que encheron de público os seus corredores. Foron 25 anos de esplendor e cambios nos que este recinto se tivo que ir reinventando co tempo, pero tamén mantendo a súa identidade. Vivín o todo, vivín como xa a nosa apertura que foi como xa, algo tremendo, como xa, nuestros años de esplendor, donde éramos solo nós, co comercio diferente para todo, para toda a cidade, e despois o nacemento de outras grandes, de outras grandes superficies. A ver, como se chama, nosotros seguimos tendo o noso espacio porque somos un lugar diferente. Somos un lugar onde non só se ven a comprar, sino tamén onde se ven a pasear, onde podes facer unha xestión administrativa nun edificio da Xunta, onde podes ir a clases de pilates, onde podes ir ao dentista. Área Central é algo máis, é unha mini ciudad solo, xa é la soliña. Moitos composteláns seguen acudindo á Área Central para realizar a súa compra do día, visitar novos comercios ou pasear. Eu son aquí cerca de Santiago, teño llovido moitas veces, sobre todo cando chovía. Cando chovía, non sabes, fora non se paraba. Entón viños para aquí, damos un volto, tomamos un viño, os rapazes andaban por aí. En fin. A mí sí, máis que as cancelas. Debe de ser que xa estou acostumbrada e fago a compra aquí todos os días. Aquí é cómodo, sobre todo, para os maiores, non? Para pasear, non sabe nunca, ben. Dar unha volta, pasear e nada máis, xa que estamos jubilados, pois. Nestes últimos anos, coa aparición de novos centros comerciais, Área Central buscou novas opcións, orientándose ao comercio tipo outlet e coa mente posta no ocio de cara ao futuro. Nos tamén é verdad que empezamos co tema do outlet, pero nos agora pensamos que o futuro está no ocio, porque o de comprar tamén ha cambiado tanto, grande a modernidade, xa sabes, agora colles un móvil, tomas un café, estás comprando unha peza de roupa ou facendo tal, pero en cambio seguimos salindo para tomar unha caña, para divertirnos, para ver os amigos e para quedar. Entonces nos vamos tirar moito para o ocio. Para este Nadal, a partir de novembro, a praza exterior de Área Central contará cunha gran pista de xeo. Está previsto un proxecto adicado ao ocio pro espazo dos antigos cines. Este sábado 27 terá lugar o fin de festa desta gran celebración, con moitos espectáculos para todo o público, cunha gran tarta e tamén co sorteo de agasallos cedidos polo comercio. Así que non o perdan.